Sae a licitación a obra de mellora da drenaxe da PO 550 e PO 504, unha actuación que afecta tanto o concello de Meaño como de Sanxenxo e que busca aliviar o traballo da depuradora meañesa. A Xunta encargarase desta intervención que ten un orzamento de máis de medio millón de euros. Que tal saúde? Sanidade garante a atención pediátrica no concello de Muros. Así llo trasladou o propio conselleiro Antonio Gómez Caamaño á alcaldesa María Lago nunha xuntanza mantida en Santiago. No encontro, o responsable autonómico aseguroulle que o servizo está plenamente garantido polo Sergas. O presidente da Deputación de Pontevedra fixo hoxe balance da viaxe que esta semana realizou unha delegación do goberno provincial á Arxentina e ao Uruguai. O obxectivo principal era pechar a cesión ao Museo da Obra de Castelao á derradeira lección do mestre, pero a comitiva aproveitou tamén para estreitar lazos con ata 7 colectivos de galegos nestes países. En Vilagarcía, a Cámara de Comercio clausurou hoxe o programa Digitaliza o teu posto, unha iniciativa que formou o comercio local da cidade centrada na implantación do novo sistema de facturación e en competencias digitais. A programación rematou cunha chocolatada, música e a entrega de premios do sorteo do Black Friday entre a clientela da Praza de Abastos. Olla esta noticia, Meis queda sen a súa feira do Galo de Curral. O Concello decidiu suspender a edición deste ano ante a situación legal das produtoras. Só unha conseguiu regularizar a súa situación, aínda que afectadas pola cancelación da feira este ano traballan co obxectivo de rematar os trámites a tempo para volver con máis forza e con todas as garantías no Nadal de 2026. E os rianxeiros teñen este domingo unha cita importante. Van celebrar un pleno extraordinario para nomear os Rosales fillos predilectos da vila. Será este domingo nunha sesión extraordinaria que lle seguirá un xantar popular e distintas actuacións musicais. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Medio cento de traballadores do Hospital do Barbanza sumáronse esta mañá a concentración convocada polo SAE pola reclasificación profesional inmediata. O sindicato reclama o acceso ao grupo C1 para técnicos de enfermería e o grupo B para técnicos superiores. Na concentración, que se celebrou de xeito simultáneo en todos os hospitais galegos ás 11:30 da mañá, participaron representantes de todas as categorías profesionais que apoian as reivindicacións dos enfermeiros. Dende a organización sindical que a grupos técnicos de enfermería xa advertiron que seguirán coas mobilizacións ata que o goberno recoñeza e equipare as súas titulacións cos graos que lles corresponden. A Consellería de Sanidade garante a atención pediátrica en Muros. Así o trasladou o propio conselleiro Antonio Gómez Caamaño á alcaldesa María Lago nunha xuntanza que se celebrou en Santiago. No encontro, o responsable autonómico aseguroulle que o servizo está plenamente garantido polo Sergas, seguindo as recomendacións das sociedades científicas sobre número de pacientes por profesional. Segundo o conselleiro, a pediatra titular do Centro de Saúde de Muros, recentemente reincorporada tras unha ausencia xustificada, atende a algo máis de 900 nenos, unha cifra que se sitúa dentro da referencia de 1000 doentes por cupo. No centro quedou vacante outra praza pola xubilación do seu titular. Para cubrir esta ausencia, a asistencia está a ser reforzada varios días a semana por outro profesional que de maneira voluntaria complementa a súa xornada ordinaria. O resto dos días, a pediatra actualmente xa en activo asume a atención dos pacientes adscritos a esa praza, garantindo a continuidade asistencial. O conselleiro trasladoulle tamén á rexedora as dificultades de cubrir as ausencias debido ao déficit de pediatras de atención primaria en toda España. Esta zona
Tamén temos a intención. E a deputada do BNG, Iria Carreira, denuncia a grave situación que están a padecer os numerosos provedores da área sanitaria de Santiago e o Barbanza por mor dos atrasos nos pagamentos por parte da xerencia desta área do Servizo Galego de Saúde. Segundo explicou, as empresas afectadas, na súa maioría pequenos comercios e provedores de alimentación, levan acumulando débedas dende os meses de abril, maio e xuño. A débeda pendente de cobro rolda, nalgúns casos, os 200.000 euros, unhas cantidades que, segundo a nacionalista, supoñen un impacto enorme para a viabilidade destes negocios locais con escaso volume de facturación. Para a deputada, esta situación está a levar a moitos deses negocios a pensar deixar de traballar coa administración pública que, ademais de prexudicar o servizo, ten un efecto dominó negativo sobre os produtores locais que están detrás destes provedores. Por esta razón, dende o BNG, exixenlle a Consellería de Sanidade que aclare cale a situación destes provedores, cales son as prioridades de pago que establece a xerencia e, sobre todo, que medidas concretas se van poñer en marcha para realizar estes pagos e evitar que se sigan incrementando e acumulando débedas. Estas clínicas estaban denunciando o atraso no pago. Máis crónica política, o PP de Boiro denuncia o incremento dos custos de servizos básicos para a cidadanía. Ademais da suba do IBI, que volveu ser obxecto de debate no pleno da pasada tarde, os populares aluden ao incremento dos recibos de auga e as deficiencias da recollida de lixo no polígono de Espiñeira. O PP de Boiro volveu levar a pleno a suba do IBI a través dunha moción solicitando a baixada do imposto ata o 0,4%. Solicitando que la subida del impuesto de bienes inmuebles que había hecho el señor Martiño después de haber mentido a todos los ciudadanos de Boiro durante la campaña electoral de que no iba a subir los impuestos, pues para que volviera al tipo impositivo del 0,4, no en el 0,5 como lo puso hace más de un año, y en el caso de los bienes inmuebles urbanos y el 0,45 en los rústicos. Pues se ha negado con sus votos a aplicar esta bajada. Non é a única suba impositiva denunciada polos populares, que recolleron tamén as queixas veciñais ante o incremento dos recibos da auga no último trimestre. Van llegando recibos subidos, pero auténticas salvajadas. Gente que estaba pagando, por ejemplo, algún local de hostelería que venía pagando sobre unos 500 euros y que le han pasado de repente a cobrar 850 euros. Son 350 euros de subida. Nosotros, por lo que habíamos visto en los recibos que nos aportaban los vecinos y los hosteleros, veíamos que no se estaba haciendo la lectura de los contadores. Dijeron que era normal, que no pasaba nada, que aquí, allá. Mire, es una vergüenza. Y sobre todo no asumir responsabilidades ni dar explicaciones. Los vecinos estos días están yendo al ayuntamiento a pedir explicaciones. Y la respuesta que les están dando es que tendrán ustedes fugas. Tamén se fan eco da preocupación dos empresarios do polígono de Espiñeira no servizo de recollida do lixo tras a retirada dos contedores de plástico e de papel. Al polígono industrial y a los empresarios, al motor económico de este pueblo, le retira los contenedores. Una vez retirados los contenedores, al día siguiente les entrega un contenedor a cada empresa de orgánicos nada más. Sin embargo, no les dice nada ni tanto de la recogida de papel ni del tema de plástico. Curiosamente, cuando les ha venido el recibo de la basura, donde ellos tienen coartada parte de ese servicio de recogida, les viene el mismo importe. La pregunta es, si usted no me da el servicio completo, lo lógico es que me cobre la parte proporcional del servicio que sí me da y no del que me cobre. Sai a licitación a obra de mellora da drenaxe da PO 550 e PO 504, unha actuación que afecta tanto o Concello de Meaño como o de Sanxenxo. A Xunta encargarase desta intervención, que ten un orzamento de máis de €500.000. O obxectivo é mellorar a separación entre as augas pluviais e fecais, aliviando o traballo da depuradora meañesa. A Xunta de Galicia prepara unha actuación dirixida a mellorar a drenaxe na estrada PO 550 no Concello de Meaño. A obra xa saiu a licitación. Trátase dunha actuación, digamos,
compacta, donde, por un lado, se vai mellorar pois, a infraestructura viaria, ademais desa duplicidade de tuberías, senón tamén unha mellora na mobilidade, nun pequeno tramo de Sanxenxo. Deste xeito, outro obxectivo que persegue o Goberno autonómico é aliviar o traballo da depuradora de Meaño, unha instalación que actualmente dá servizo ao Concello de Sanxenxo tamén, e que despois desta intervención deixará de recibir as augas pluviais. Era unha obra moi demandada, a actuación concreta é na PO 550, o tramo é desde Coirón, á altura da gasolinera, hasta o centro do núcleo urbano de Dena. Con esta actuación separativas conseguimos erradicar, digamos, tres problemas que tiñamos. Por un lado, eliminamos filtracións aos edificios que se estaban producindo, eliminamos inundacións e, por último, tamén disminuímos o volumen de carga de agua para a depuradora. Os traballos contemplan tamén a mellora do itinerario peonil da PO 504, co aumento do ancho de beirarrúa da marxe esquerda da estrada. Interese, nos gusta e estamos moi contentos desta actuación que vai facer a Xunta de Galicia. É un tramo pequeno que hai ali na PO 504, na carretera que vai desde a Rotonda de Vilalonga hasta Sanxenxo, que uns veciños non cederan no seu momento os propietarios para facer a senda que uneu Sanxenxo con Vilalonga para poder ir calquera persona con problemas de mobilidade poder ir por esa senda. Faltaba aí un trociño e afortunadamente con este proxecto contempla esa actuación. A actuación, que tamén afecta un tramo do Concello de Sanxenxo, e a PO 504, contará cun orzamento aproximado de 520.000 euros. Esa é hoxe a licitación, polo que as empresas interesadas teñen ata o día 19 de xaneiro do próximo ano para presentar as súas propostas. A Xunta abre a porta a unha remodelación da Casa Jaureguizar en Vilagarcía. O Goberno galego informou de que resolveu o expediente sobre esta actuación recollendo un requisito. É preciso que se respecten as características ambientais da súa envolvente. Tamén demanda que se apliquen os tratamentos necesarios para garantir a súa correcta conservación. Así, a resolución nega a declaración de ruína técnica presentada polo Concello de Vilagarcía. No seu lugar, tras analizar os informes técnicos, entenden que existen alternativas e técnicas constructivas que permiten solucionar os problemas do edificio conservando a súa envolvente. Dende a Xunta recordan que se trata dun ben catalogado e cun importante valor patrimonial e cultural, polo que dende a Consellería de Cultura apostan pola conservación e protección do inmoble. Con todo, o informe contempla a posibilidade de dar un novo uso a este edificio. Neste sentido, dende o Goberno galego apuntan que están abertos a novas propostas por parte do Concello de Vilagarcía para darlle á Casa Jaureguizar unha nova vida e garantir a protección do patrimonio. O Concello da Pobra busca retomar o proxecto de rexeneración no bordo litoral dos Areos. O informe negativo de patrimonio ante a demolición das naves dos cataláns provocou a paralización das obras executadas pola demarcación de costas. Na actualidade, o proxecto de rexeneración do bordo litoral dos Areos da Pobra está paralizado por mor dun informe da Dirección Xeral de Patrimonio que advirte da protección das naves dos cataláns. O problema que temos aí é as naves dos Areos, que están incluídas no pexón, o sea, están protegidas de alguna forma, co cal o proxecto que se ideou para aí, por parte de Costas, pois sería imposible mentras esas naves pois estean incluídas no pexón. O Concello estuda agora a modificación puntual do pexón para eliminar estes elementos do catálogo de bens protegidos, permitindo así o derrube das edificacións que se atopan en estado ruinoso. Este trámite deberá ir acompañado dun estudo arqueolóxico. Miramos a posibilidad de poder pois quitarlles esa protección, porque a verdade é que estas naves están hoxe por hoxe están moi desvirtuadas, prácticamente están moi alteradas, teñen, bueno, pois zonas construídas xa con ladrillos, con bloques, prácticamente apenas si hai unha parte estructural que corresponde á construción orixinal de esas naves. Vamos a encargar un estudio arqueolóxico para ver que posibilidades hai de quitar esas naves do catálogo, que eu penso que
que non teñen xa un valor, digamos, arqueolóxico e patrimonial, e remitirlo pois á Dirección Xeral de Patrimonio para que valoren se efectivamente poden ser quitadas, se lle pode quitar esa protección, non, que hasta ahora teñen, que é unha protección ambiental. De sair adiante, poderíase tomar o proxecto executado pola Demarcación de Costas do Estado en Galicia, co fin de recuperar este espazo ambiental transformando o bordo litoral da Pobra. Viámolo tamén en titulares. O presidente da Deputación de Pontevedra fixo hoxe balance da viaxe que esta semana realizou unha delegación do Goberno Provincial a Arxentina e o Uruguai. O obxectivo principal era pechar a cesión ao Museo da Obra de Castelao, a derradeira lección do mestre. A comitiva aproveitou tamén para estreitar lazos con ata 7 colectivos de galegos nestes países, explorando posibles vías de colaboración, sobre todo no eido do turismo. A Deputación de Pontevedra fai un balance máis que satisfactorio da visita que esta semana realizaron a Arxentina e o Uruguai. Foi, por tanto, unha viaxe intensa, frutífera e emocionante, que serviu para marcar un fito histórico no Museo de Pontevedra. A comitiva cumpriu o obxectivo que nun principio motivou esta viaxe, pechar de xeito oficial a cesión do cadro de Castelao, a derradeira lección do mestre, por parte do Centro Galicia de Bos Aires, o Museo de Pontevedra, durante 3 meses. Para que sexa exposto no Museo de Pontevedra durante o verán do 2026, e isto foi grazas ao acordo alcanzado co Centro Galicia de Bos Aires. Ademais, a delegación pontevedresa puido comprobar in situ o inmenso patrimonio cultural dos galegos en Sudamérica, como a Santa de Azorei en Uruguai, ou explorar posibilidades de colaboración con entidades culturais e tamén económicas. Contactamos co Club de Empresarios Executivos de Uruguai, cos que valoramos os retos e as oportunidades mutuas para ambos territorios, especialmente en turismo, e intercambiamos co embaixador de España en Uruguai a situación actual e futura da colectividade galega no país uruguayo. A viaxe serviu tamén para estreitar lazos cos galegos residentes en Bos Aires e Montevideo, cun total de 7 encontros con distintos colectivos de emigrantes agrupados en centros cos nomes dos seus concellos. Bueno, e a volta da publicidade falaremos, entre outros asuntos, da Feira do Galo de Curral de Meis, que este ano non se vai poder celebrar. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Imos agora ata Vilagarcía, ali a Cámara de Comercio clausurou hoxe o programa Digitaliza o teu posto, unha iniciativa que formou o comercio local da cidade, centrada na implantación do novo sistema de facturación e en competencias digitais. A programación rematou cunha chocolatada, música e a entrega de premios do sorteo do Black Friday entre a clientela da Praza de Abastos. Na súa sede na capital da Arousa, a Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía clausurou esta mañá o programa Digitaliza o teu posto, destinado ao comercio local. Desarrollando sesiones especializadas en digitalización, centradas muchas en las novedades en la facturación para el año 2026 y también acciones de dinamización comercial, con 2 objetivos claros. Por una parte, aumentar la capacitación digital de los comerciantes y en paralelo incentivar el consumo e impulsar sus negocios. Ao longo de todo o mes leváronse a cabo diversas accións de dinamización comercial moi centradas no novo sistema de facturación Verifactu, pensado para o pequeno comercio e autónomos. Nas xornadas participou a Asociación da Praza de Abastos e tamén o colectivo de comerciantes e hostaleiros Zona Aberta. A súa presidenta salientou a variedade de accións que se incluíron no programa. Un programa que tuvo un impacto moi claro, sobre todo un aumento de confianza digital, porque moitos de nós comenzamos novembro dicindo que as redes non as entendíamos e hoxe subimos fotos moito máis melloradas, facemos reels, usamos WhatsApp Business e tedes incluso o voso Google Business.
Ademais, foi un coñecemento práctico. Un programa que contou tamén co apoio do Concello de Vilagarcía. Dende o Concello estamos moi orgullosos da labor que ven realizando a Cámara de Comercio e tamén, por que non decilo, a veces hai que decilo, da que nos estamos realizando, porque se está recuperando unha sintonía, ou mellor perdida, incluso durante décadas, do traballo que sempre realizaron as cámaras de comercio do que era o Concello de Vilagarcía neste caso. Nos creemos firmemente en que este tipo de colaboración é moi necesaria. Na clausura deste programa tamén participou o vicepresidente primeiro da Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía, José Manuel Fernández Alvariño, salientou que iniciativas como esta demostran que o comercio local está preparado para dar un paso máis na súa digitalización. Nosotros consideramos que la digitalización no es una opción, sino que ya es un deber que lo marca el mercado, lo marcan nuestros clientes. Hemos escuchado a los comerciantes y al personal de la plaza, nos trasladan sus inquietudes y por ello hemos desarrollado un programa con el título Digitaliza tu puesto, un paso adelante en el Verifactu. A continuación tivo lugar xa na Praza de Abastos a Festa do Mercado, un evento que incluiu degustación de chocolate con churros, música dos Terribles da Arousa e a entrega de premios do sorteo do Black Friday entre a clientela da propia praza. E o Concello da Pobra anuncia a solicitude dunha axuda á Deputación da Coruña para impulsar xa de cara ao ano que ven o programa municipal de novas aperturas comerciais Premio Empredeco Pobra. A proposta, que parte da Concellería de Promoción Económica, que dirixe Amparo Cerecedo, ten como finalidade un dobre obxectivo. Por unha banda, activar os locais baleiros da localidade e por outra, apoiar o novo emprendemento. A través desta iniciativa totalmente pioneira, o Concello crearía unha bolsa municipal de locais comerciais baleiros, para posteriormente, cun concurso aberto, conceder os premios Emprendeco Pobra. Estes galardóns consistirían en facilitar que os emprendedores que desexen abrir un novo comercio na localidade poidan facer uso destes espazos de xeito gratuito durante un ano. Estes comerciantes contarían ademais co apoio económico para asumir os custes iniciais da posta en funcionamento da actividade, así como con asesoramento de cara a mellorar a súa viabilidade empresarial e optimizar as posibles sinerxias coa administración e outras entidades comerciais e asociativas do Concello e da comarca. Consiste en incentivar novas aperturas de negocios vinculados ao sector comercial. O Concello e este programa donde se diferencia é que se vai poñer unha bolsa de locais donde o aluguer o asumirá o Concello para que podan emprender ese negocio. E ao mesmo tempo van a ter un acompañamento durante un ano dunha asistencia técnica, se van a facer actividades de promoción e se vai a lanzar un concurso donde se premiará a esa iniciativa que ten que montar. Incluso un dos premios vai a ser pois económicamente axudarlle para esa nova apertura con toda a tramitación ou o que necesite para abrir o seu negocio. A posta en marcha desta iniciativa tería un investimento duns 100.000 euros, que o Concello agarda poder recadar a través da solicitude dunha subvención nominativa a Deputación, duns 80.000 euros, sendo a cantidade restante asumida con fondos municipais. Estamos moi ilusionados, é un proxecto que, como digo, é pioneiro e, temos que estar constantemente transformando, pero ainda que vamos a solicitar e presentar a solicitude para leválo adiante no ano 26, si é certo que durante todo este ano xa estuvemos traballando e xa estuvemos avanzando bastante, xa casi temos, por exemplo, as bases de como teñen que ser a bolsa dos alugueiros e, estamos moi ilusionados con que isto sea un revulsivo, un incentivo para que xente poda ver a Pobra do Caramiñal como unha vila onde emprender o seu negocio. Bueno, pois seguimos na Pobra porque o Concello tamén quenta motores para o Nadal coas numerosas campañas que porá en marcha nestas datas. Unha delas céntrase na Praza de Abastos, que repartirá 2.400 euros en 2 sorteos para adquirir os menús das ceas de Noiteboa e Noitebella. Quen se achegue estes días pola Praza de Abastos da Pobra poderá gozar dun espectáculo de Nadal único. A decoración e alumeado do recinto engaden un atractivo máis ás compras no mercado, que este Nadal volverán ter premio. Os sorteos celebraránse os días 15 e 22 de decembro. En cada un repartiránse 3 premios de 400, 200 e 100 caramiñas respectivamente, a trocar nos distintos postos da praza.
Os sorteos de Nadal que van ter lugar nos días 15 e 22 de decembro. Por cada 10 euros de compra, a clientela da Praza de Abastos ten que cubrir os seus datos e depositar esas rifas nunha urna para poder entrar nestes dous sorteos. No sorteo do 15 de decembro, o que se vai sortear vai ser a compra dos produtos da cea de Nadal, e o do día 22 vanse sortear os produtos da cea de Noitevella. Ademais, durante todo o Nadal, a praza abrirá polas tardes en horario de 6 a 8 para facilitar as compras e dar oportunidade a veciños e visitantes de disfrutar deste recuncho máxico. Que a praza sexa o centro do Nadal, do Doso da Pobra, de todas as actividades que temos de caramiñeando pola Pobra, pois aquí se van a realizar non só sorteos que decía Sara, os sorteos que xa é o terceiro ano porque teñen moitísimo éxito, a xente disfruta mercando eses produtos de proximidade, de calidade que se venden aquí na Praza de Abastos, senón que tamén vamos traer obradoiros, os obradoiros se van a realizar aquí e tamén anunciar a toda a xente que vamos a abrir a praza en horario de tarde. Pois seguimos con máis promoción do comercio, por exemplo, animando a veciñanza a mercar neste Nadal en Cambados, zona centro, e o Concello van da man unha vez máis para impulsar unha nova campaña para estas festas. Vanse poñer en xogo 2.000 euros en vales de compra. O obxectivo, pois, animar as vendas durante este Nadal. A campaña, de feito, vaise prolongar ata Reis. En concreto, vai haber un vale de compra de 500 euros, dous de 300, outros dous de 200 e 5 vales máis de 100 euros cada un. Os vales poderán ser consumidos en calquera dos establecementos asociados á Asociación Cambados Zona Centro, que vai distribuir entre os comercios 20.000 papeletas. O límite para facer esas compras, eses afortunados que reciban estes vales, pois é o 28 de febreiro. Este venres, esta mañá, presentaron esta campaña e tanto dende Zona Centro como dende o Concello salientaron o bo funcionamento deste tipo de iniciativas que animan a veciñanza a facer as súas compras do Nadal nos establecementos de proximidade. Arrancamos unha campaña que realmente o que buscamos é incentivar as compras no Nadal. Vamos a poñer 2.000 euros en vales compra de distintos vales, un vale de 500 euros, dous vales de 300, dous vales de 200 e 5 vales de 100. A campaña empeza o luns día 1 de hora de decembro e vai rematar un mes e pouquiño, o 6 de xaneiro. Outra mostra máis da cooperación entre a Asociación de Comerciantes e o Concello de Cambados, que, bueno, creo que seguimos nesta liña fructífera tanto para eles como para nós e que, bueno, a fin de contas únenos, digamos, un obxectivo, non unha misión que é contribuir a dinamizar o comercio local cambadés. Meis queda sen a súa feira do Galo de Curral. O Concello decidiu suspender a edición deste ano ante a situación legal das produtoras. Só unha das criadoras conseguiu regularizar a súa situación. Aínda que afectadas pola cancelación da feira este ano, traballan co obxectivo de rematar os trámites a tempo para volver con máis forza e con todas as garantías no Nadal de 2026. Esta imaxe terá que agardar polo menos ata o Nadal de 2026. Meis decidiu este ano suspender a súa feira do Galo de Curral. Por unha cuestión estrictamente normativa, por así decirlo, habida conta de, porque durante este ano non dou tempo a alegar a situación, a legalizar a situación en canto a sanidade animal, non? Recibimos un requerimento a través da Consellería e no que se indicaba que cada unha das criadoras teña que legalizar a súa situación. É certo que é un trámite engorroso, un trámite lento. Tan lento e engorroso que só unha das produtoras do Galo de Meis conseguiu regularizar a súa situación. Como a normativa non está moi adaptada, nos custou, pero agora, como xa sabemos o que hai que facer, pois agora xa estamos empezando, xa temos novos expedientes preparados xa para a semana que ven, xa metelos por registro. Entonces agora é un poquinho máis fácil, porque xa sabes a normativa, pero temos que ir paso a paso, mandando ya a Pontevedra, e isto non, isto sí, tendes que facer aquelo, agora facedo outro. Botamos un ano así pedindo, porque eles tampouco non sabían moito como estaba a normativa para iso.
Entonces levounos tempo. Agora, coa primeira experiencia xa superada, outras 4 produtoras están a preparar a súa documentación. Outras non o poden facer porque non teñen a distancia mínima entre galiñeiros. Lamentan que as inclúan na mesma normativa que as grandes granxas de polos. Porque piden 500 metros de distancia entre criadoras. E sabendo que temos ao lado galiñeiros de produción autoconsumo. Pero as artesanales teñen que estar a 500 metros. O Concello, que lles prestou apoio en todo este proceso, agardan que todo quede resolto pro ano que ven para que a festa volva con máis forza e con todas as garantías. Aproveita a alcaldesa para animar a máis veciños a criar galos. Facer un chamamento a todas aquelas persoas do noso Concello que se queiran incorporar á crianza do galo de corral de Meis, que poidan cumprir os requisitos que establece a normativa da Xunta de Galicia, pois que o fagan a través de contactando con calquera das criadoras, porque sí que é certo que o que queremos é que a feira pois medre, que haya máis criadoras, porque é certo que o galo de corral de Meis pois xa non fai falta moito presentalo, a xente o compra porque sabe que é un bo galo. Así que se todo vai segundo agardan, a feira do galo de Meis volverá ao 100% no Nadal de 2026. E o Grove xa exerce de anfitrión do Congreso Europeo de Confrarías Enogastronómicas. A cita arrancou este venres de xeito oficial, aínda que os 350 participantes de ata 7 países diferentes de todo o continente xa foron chegando ao longo de toda esta semana. De feito, estes días visitaron o Grove, pero tamén Pontevedra, Combarro, Lalín e Santiago, e mesmo percorreron en barco a Ría da Arousa. Mañá sábado, o Auditorio Municipal acollerá conferencias centradas no turismo enogastronómico en Europa e na cultura culinaria de Galicia. Tamén se entregarán os premios Aurum 2025. Outro dos pratos fortes da programación celebrarase na Lonxa Meca. Alí as diferentes confrarías participarán dunha exposición con degustación de produtos agroalimentarios europeos de calidade amparados polo Consello Europeo de Confrarías, como é o caso do Centolo do Grove. 350 personas de 7 países que se están alojando en hoteles de Ogrove, que están comiendo y cenando en restaurantes de Ogrove y que por lo tanto estamos generando una actividad turística en Ogrove, recalco, en el último fin de semana de noviembre. Esto creo que es un tipo de acciones, un tipo de eventos que son ejemplares en cómo se pueden acometer proyectos que en el invierno también permitan a Ogrove destacar como un destino turístico en general y muy particularmente como un destino gastronómico, que es un poco en lo que nos basamos. En el Congreso se van a impartir los premios Europa Excellence Enogastronomic, son los premios muy acreditados desde hace 22 años, que distinguen por lo que es la gastronomía histórica. Van a caer 4 premios en esta región, ahí lo dejo, uno como la mejor región turística gastronómica de toda Europa y 2 premios que van a salir, yo no puedo anticiparlos porque se van a saber en el Congreso, pero os dejo a todos ustedes que vengan por allí porque van a caer otros 3 premios más. Es un encuentro de personas que comparten la mesa, evidentemente, compartimos la mesa, es un encuentro de pueblos, donde la gente habla, las personas hablan, se dan a conocer, se crean amistades, se crean vínculos entre pueblos. Acaba de decir el presidente, pues mira, vamos a juntar a lo mejor el Grove con la otra parte del Atlántico. Esto es unir pueblos, unir culturas, unir historias. Esta mañá presentábase en Ribeira a 4ª edición da Ruta Colirio. A iniciativa está organizada pola Cooperativa Santa Eugenia en colaboración coa Asociación de Hostalería da localidade e a Asociación de Empresarios da Pobra e conta coa colaboración dos concellos de Ribeira e a Pobra. A actividade desenvolverase o sábado 6 de decembro. En ela participarán 28 estabelecementos hostaleiros de ambas as localidades que ofrecerán ata fin de existencias tapas gratuitas elaboradas a base de lirio. Dende a organización desta ruta destacaron a importancia desta iniciativa que co paso dos anos se está consolidando como un referente gastronómico da comarca, superando cada ano o nivel de participación. A proposta servirá ademais para poñer en valor este peixe, unha das especies de maior peso na lonxa ribeirense, ao tempo que se dinamiza a economía local.
O Concello de Rianxo celebrará este vindeiro domingo ás 11:30 da mañá o pleno extraordinario no que se nomeará a Xosé Romero, xa falecido, e a súa dona Maruxa, integrantes do mítico grupo musical Os Rosales, como fillos predilectos da vila. Ao redor deste acto máis institucional desenvolveránse tamén unha serie de actividades que terán como principal finalidade recoñecer a figura destes dous músicos. Así, as dúas, nunha carpa que se instalará ao carón do auditorio, celebrarase un xantar popular o que lle seguirán actuacións e intervencións de familiares, amigos e diferentes grupos musicais, como é o caso de Carapaos, Amaiante, Río de Anxo, Silva Redonda, entre outros. O acto pecharase coa interpretación conxunta dun dos temas que lle deu fama ao grupo de asados, como é A Camposa. Máis cousas, o Nadal da Deputación de Pontevedra comezará este mesmo sábado ás 6:30 da tarde. Celebrarase o prendido do alumeado do Pazo Provincial e da súa contorna, un acto que estará acompañado de música, da inauguración dunha mostra con adornos artesanais de vidro, do Belén e dunha chocolatada. En total serán 250.000 luces eficientes as que iluminen os diferentes edificios da Deputación nestas datas. Ademais, o acendido das luces marca tamén o inicio da programación especial. Este ano o lema vai na liña da campaña de promoción turística deseñada polo ente provincial. Un Nadal que saia do noso interior mirará cara ao interior de Pontevedra. A proposta da Deputación inclúe diferentes concertos do ciclo Entradiñas de Aninovo e varias visitas máxicas ao Pazo Provincial. Pola súa banda, no museo inaugurarase o 19 de decembro a última exposición do ano, Debuxar coa luz a fotografía en Pontevedra no século XIX. E haberá diferentes obradoiros para nenas e nenos de 5 a 12 anos que terán lugar os días 12, 26 e 30 de decembro e o 2 de a cargo de Sofía Vencel e Michel Casado de Comité Ilustrado. O prazo de inscripción abrirase próximamente. En estas actividades a rapazada aprenderá a deseñar publicidade, a crear collaxes, actualizarán retratos decimonónicos e elaborarán o primeiro xornal do ano 2026. Agardamos con un Nadal que saia do noso interior, encher de ilusión estas datas tan especiais do ano e que agardo que sexan cheas de boa saúde para todas e para todos e de boas novas. E, por suposto, con carácter preferente nesta petición para os veciños da nosa provincia. E saiban tamén que a Cruz Vermella de Ribeira volve poñer en marcha unha nova edición da súa andaina solidaria. O prezo da inscripción é de 10 euros que se destinarán integramente á compra de xoguetes para que ningún neno ou nena quede sen agasallos este Nadal. Esta andaina é para recaudar cartos para comprar xoguetes para os nenos máis necesitados do noso pobo. A inscripción son 10 euros. E pódese facer, como facer de a xente moderna por as redes sociales, ou vir á casita de Cruz Roja e ali ao momento anotaríamos. Ao final habrá unhas paellas para degustar. Co mismo precio que se fixo o recorrido, dáseñe un plato de paella a xente. O que non queira andar e queira vir probar a paella, maravilloso, pois cóbraselle a paella. Ali colabora con nós Sachos nos Camiños, teremos un disjockey, ou como se di agora o DJ, que eu non son nada moderna, Suso Jalaico, que estará amenizando, entonces pasaremos un rato agradable, que non se diga que os nenos de Ribeira non van a ter uns xoguetes. Pois así imos marchando, señores. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Pasen boa fin de semana, vémonos o luns.